¿Qué tal? Muy buenas noches. Bienvenidos a esta ventana abierta aquí en Televigo al Eixo Atlántico, a la Eurorregión Galicia Norte de Portugal, en unas jornadas importantes en las que, por un lado, por cierto, con la presencia hoy en el diario público de Ursula von der Leyen, hablando de Portugal, hablando de la realidad de todo lo que tiene que ver con las diferentes eurorregiones. Tenemos la Cimeira Hispanolusa a la vuelta de la esquina. Hemos tenido en las últimas horas en Pontevedra la reunión de alcaldes con expertos, reunión del Eixo Atlántico, para hablar de cómo tiene que ser la reconstrucción de todo lo que tiene que ver con el post-COVID, algo muy importante porque han estado dando los ayuntamientos la batalla precisamente en España y Portugal, y en medio de todo esto la Cimeira Hispanolusa, los datos de las últimas horas, la reunión del gabinete de crisis este viernes del gobierno portugués después de tener en las últimas horas el octavo peor dato desde que saltó la pandemia. El octavo peor dato lo tuvieron en las últimas horas Portugal, por eso Antonio Costa ha reunido a su gobierno de urgencia. También la reunión de los ministros de Negocios Exteriores con la ministra de Asuntos Exteriores en Lisboa este viernes para hablar de otros asuntos que tienen que ver, además de la pandemia, con la preparación de la Cimeira Hispanolusa. Muchos asuntos que tratar y por eso tenemos aquí con nosotros al secretario xeral del Eixo Atlántico, Xoán Vázquez Mao. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes a todos. Gracias por estar con nosotros. Y tenemos a la alcaldesa de Lugo, que es vicepresidenta del Eixo Atlántico, también en este programa, Lara Méndez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, muy boa tarde. Grazas por acompañarnos, vicepresidenta, alcaldesa. Comenzamos por vostede, porque houbo esa cita moi importante, reivindicou vostede como vicepresidenta do Eixo, como alcaldesa de Lugo, como un dos pesos pesados do Eixo Atlántico, pois o papel que teñen que desempeñar os concellos, as administracións locais, que foi o papel que desempeñaron durante todo este tempo tamén, un pouco ás veces aillados, un pouco sós, aí traballando arreo os concellos. Pois reivindicou vostede, vicepresidente, o papel dos concellos na reconstrucción post-COVID. Contenos un pouco a esenza do defendido por vostede onte nesa reunión de alcaldes e alcaldesas do Eixo Atlántico. Pois o que é unha realidade é que cando chegou a situación de pandemia, de confinamento, fomos os primeiros en actuar por necesidade imperiosa, por ver como estábamos vivindo a situación no territorio, nas nosas cidades, escoitando de primeira mão os veciños e veciñas, e sin que ninguén se puxera en contacto con nós, nin nos trasladara un pouco as previsións, nin datos, nin moita máis información da que sabíamos polos medios, puxémonos a actuar de maneira inmediata en tres eidos. Primeiramente na contención da pandemia, no eido sanitario, pero vimos de inmediato que iba a haber unha crisis social e económica detrás desa crisis sanitaria, e nos puxemos tamén a actuar nos nosos territorios, nos nosos concellos en este eido. Por lo tanto, o que reivindicamos, dado este contexto, é que se nos escoite, poidamos estar na toma de decisións, que non só se nos escoite para trasladar as necesidades e os problemas que temos in situ no territorio, sino que podamos estar na toma de decisións e despois, evidentemente, que se nos dote de recursos económicos, porque estamos asumindo moita competencia propia que supón un sobreesforzo económico, pero tamén moita competencia impropia, que non é competencia dos municipios, pero que estamos asumindo igualmente. Por lo tanto, esos son os tres escenarios que barexamos para que podamos formar parte desa reconstrucción, podamos ser receptores dos fondos e ser actores principais. Neses fondos que o goberno español vai a poñer en riba da mesa, o goberno portugués, os fondos europeos, xa se falou nese foro parlamentario España-Portugal que vai a estar presente na Cimeira Hispanolusa, o que é o tratamento dos concellos, das áreas transfronteirizas. Supoño, alcaldesa, que isto é moi importante porque vostede coñece de primeira man como foron estes meses para vostede, para o resto dos alcaldes de Lugo, de Galicia, de Eurorrexión, que tiveron que vivir momentos pois de moitísimo traballo, de moitísima implicación, no día a día, no que é o día a día do Concello, pero ademais co tema da COVID-19, non? Sí, mire, no día de ontes, que foi unha xornada tremendamente fructífera, tremendamente positiva, donde se puxeron de manifesto os eixos fundamentales que temos que abordar desde as administracións e abordar como solucións desta situación, creo que trasladamos dúas mensaxes importantísimas. Por un lado, o feito de que fixemos un exercicio de reflexión, un exercicio de ver cal é a situación na que estamos no momento actual,
é ver esas vías de solución para os problemas que temos agora e os que nos van a vir nun futuro inmediato. E, por outra banda, que ademais todos coincidimos en buscar solucións conxuntas aos problemas comuns, que en moitos casos temos, máis alá da diversidade de cada un dos territorios e as peculiaridades do mesmo, pero son moitos problemas comuns e, polo tanto, require tamén de solucións conxuntas, e que ademais falábamos desas solucións conxuntas e non fomos en modo individual a falar dos problemas de cada un dos concellos, sino deses denominadores comuns que temos, pois, posibles solucións, que creo que esas son dúas mensaxes importantísimas. Fomos o primeiro foro de debate, o primeiro foro de análisis da situación, dunha reflexión con uns expertos de altísimo nivel que fixeron unhas aportacións tremendamente importantes e que en moitos casos os concellos xa estamos traballando en moitos eidos dos que onte se aportaban e que onte se concretou un pouco máis, por lo tanto, pues, agradecer o gran traballo que se fixo por parte de todo o equipo técnico do Eixo Atlántico liderado por Xoán Mau, por todo o traballo técnico tamén e logístico que se fixo por parte do Concello de Pontevedra para realizar este evento e a participación de alcaldes, alcaldesas, presidentes e presidentas de Cámara e tamén pois, ese elenco de expertos que a verdade que foi todo un luxo escoitalos e aprender, como tamén foi o que fomos antes, aprender para poder despois actuar no territorio e que ademais as nosas actuacións sexan o máis eficientes posibles, porque en este momento necesitamos aunar sinerxias, traballar todos na mesma dirección e que, ademais, as nosas decisións sexan as máis acertadas posibles para que sexan eficientes, porque vamos a ter un momento moi complicado onde vai haber unha crisis económica difícil, complexa e, polo tanto, debemos atinar nos acertos das nosas decisións. Secretario Xeral, falaba a vicepresidenta do Eixo Atlántico, a alcaldesa de Lugo, do papel dos expertos. Que puxeron en riba da mesa precisamente nesa reconstrucción post-Covid o que ten que ser o pulo dende os concellos a esa reconstrucción, secretario xeral? Que puxeron os expertos en riba da mesa? Expertos de moito renome, de moito coñecemento, tanto dos fíos que se manexan en Bruselas como todo o que ten que ver coa política municipal ou as políticas regionais. Pois mira, primeiro puxeron en riba da mesa aquilo que nós, como ben decía Lara, queríamos saber, pero sobre todo puxeron en riba da mesa aquilo que a Xunta debería saber se hubiera tido a humildade e hubiera tido o bon senso, vamos a decirlo casi en portugués, verdad, de facer o que fixemos nós, de chamar a expertos internacionales, moitos deles galegos e portugueses, para preguntarlles coa humildade de quen non sabe ou de quen quere saber máis que debemos de facer. Claro, cando isto se convirte nunha guerra política entre Madrid, Santiago, ao final o problema é que non se está facendo o que hai que facer. Pasa un pouco como o tema dos datos. Feijóo se queixa de que Madrid non lle dá os datos e probablemente teña razón, pero tampouco a Xunta está dando os datos aos concellos. Con lo cual, ao final, decir, oiga, aquí que é o que prima? O que prima é a reconstrucción, o que prima é a saúde, o que prima é o interés social, ou o que prima é a guerra política e as guerras sucesorias e quen se posiciona para suceder a quen, non sei se me explico. Entón, claro, ao final os concellos, para contestar a túa pregunta, unha vez máis, os concellos do Eixo Atlántico, unha vez máis, son os que lideramos as respostas ás necesidades dos cidadáns. Como ti, que además seguiches, acompañaches, apoyaches e participaches, sabes ben, cando foi o problema dos peaxes, sí, foi o Eixo Atlántico, cando foi o problema do tren, foi o Eixo Atlántico, cando foi o problema do roaming, foi o Eixo Atlántico, e agora, unha vez máis, é o Eixo Atlántico. Que se lles preguntou? Que lle preguntaron os alcaldes e alcaldesas que estaban ali en un número máis moi importante? Pois se lles preguntou, primeiro, como reconstruímos a economía, como reconstruímos a economía dende o ámbito local, porque, como ben decía Lara, foron os concellos os que deron a primeira resposta. É dicir, a propia Lara, o pode contar ela, verdad, en Lugo, co diñeiro que tiña, creou un fondo para apoio dos autónomos e emprendedores locales durante o tempo do confinamento. Pero, bueno, eso os pode explicar Lara mellor que eu, porque además foi un dos exemplos que nos pusemos e que nos trasladamos tamén a Bruselas na comunicación que tiñamos con eles durante o confinamento, verdad? Como activamos a economía? Pero non só como activamos a economía, ahora ven unha era nova.
É como despois da Segunda Guerra Mundial, salvando a distancias, isto xa non va a ser igual. E en algúns casos até é bon que non sexa igual. E, polo tanto, como vamos facer unha economía sostible? Unha economía que non se base no pelotazo, que non se base na especulación, que non admita empresas miserables que non merecen nin o nome de empresas, que deslocalizan para pagarlle menos aos traballadores, que non buscan talento ni excelencia, sino man de obra barata. Me explico, que logo xa sabemos a donde leva isto, verdad? E claro, si queremos crear emprego, porque esa é a prioridade, sin emprego non hai nada. Non hai dignidade, non hai calidade de vida, pero non hai impostos. E sin impostos non hai sanidade, non hai educación, non hai administración. Bueno, como temos que facelo? Que tipo de empleo de calidade? Como activamos a economía? E aí xoga un papel determinante a innovación e a investigación. Contaba onte, por exemplo, o alcalde de Santiago, Pepe Bugallo, un tema que para min é moi claro, de como uns empresarios alemáns o foron a visitar porque queren instalar unha factoría, unha industria ali, vencellada a biotecnoloxía. E lle dixeron, eres que vostedes investigan moito mellor que nós, decían os alemáns, pero non saben comercializar. Santiago, en torno ao campus de excelencia da sanidade, da saúde, xenerou todo un conxunto de empresas de altísimo nivel, perdón, de centros de investigación, disculpa, de altísimo nivel en biomedicina e biotecnoloxía, hasta o punto de que os alemáns queren vir a crear aquí industrias para comercializar esa investigación. Bueno, pois o mellor se apostamos... Da investigación se pode pasar, que lembro que na cita de Braga con Ricardo Río... o alcalde de Santiago, o señor Bugallo, puxo en riba da mesa crear un polo industrial. Claro, exacto. É dicir, inviste en eso, non? Lara pode contar tamén unha experiencia absolutamente singular que hai en Lugo, financiada pola Comisión Europea, de como en Lugo están creando un barrio sostible, un ecobarrio, e además basado todo en materiales sostibles e en materiales tradicionales. Pero bueno, eso que contarla porque é outro exemplo. O que pasa é que o problema aquí é o de sempre. Somos galegos, non se sabe por qué. A Xunta, por exemplo, en vez de apoiarnos, pois, e darlle publicidade a isto, parece que isto é unha guerra, verdad? En cambio, se fóramos cataláns xa éramos, en fin, o máximo, non? Bueno, segundo bloque, e unha vez que hemos falado desto, temos que falar da política social. Pero a política social non pode ser ter unha población subsidiada permanentemente para terla cautiva electoralmente. Non pode ser unha política populista. Ahora, claro, hai unhas necesidades, a xente está facendo fila no banco de alimentos. Pero unha vez que pase isto estes primeiros meses, o que temos que darlle a xente son créditos que podan ser a fondo perdido ou non. É dicir, mire, recupera a súa empresa, abra o seu negocio, cree empreso. Lle vai ben, devolva o seu diñeiro. Non lle vai ben, mala suerte. Vale, pero por lo menos o intentamos. Non é o mismo que estar todo o tempo pedindo que che subsidien. E logo, o terceiro plano, absolutamente transversal con respecto aos anteriores, é a sostenibilidade. Vimos, por exemplo, o impacto no medio ambiente e na calidade do aire que tivo o confinamento por la ausencia dos coches, que debe ser o único positivo que ocorreu, pero tamén temos que falar de administración, e como recalcaban onte algúns dos expertos, é fundamental unha administración eficiente, unha administración que non tarde 6 meses en dar unha licencia para abrir un negocio. Claro. E estes son un pouco os eixos así principales que se debatiron onte. Dúas cousas, xa que por alusións a alcaldesa, agora lle pregunto tamén polo tema dos concellos e o papel da Xunta de Galicia. A ver, fálenos dese ecobarrio, dese proxecto, xa que falábamos tamén antes do biomedicina de Santiago, como ese proxecto de Lugo, contenos. Pois nós temos distintos proxectos que son máis que proxectos, estrategias de cidade para implementar o noso modelo de cidade financiado con fondos europeos, e ese concretamente o que quere é fomentar pois, os produtos autóctonos que temos, en este caso a madeira, para utilizar a madeira como elemento estructural na construción dos edificios do futuro. Estes edificios serán edificios moito máis sostibles, reducirán un 90% as contaminacións, terán capacidade de ter un aforro enerxético superior ao 70%, chegando casi ao 74% de aforro enerxético, e non só deixará de facer emisións de CO2, sino que ademais terá capacidade de absorber pois hasta 280 toneladas de CO2, polo tanto, é moi sostible e contribuye a mellorar o medio ambiente, que é un dos grandes obxectivos. E, a súa vez, outro dos piares e revulsivos deste proxecto é que estamos fomentando a economía verde, a economía circular, porque somos capaces de xerar pois, a propia materia prima no noso territorio. Fíjese que pois, o Concello de Lugo ten 330 km cuadrados, do cuales pois, o 52% do territorio está dedicado pois, ao sector agroforestal, e temos capacidade de crecemento, polo tanto, aí temos capacidade de xerar riqueza no rural,
fixar poboación no rural, que tamén é fundamental se queremos que se siga mantendo o territorio tal e como concebimos dentro da dispersión galega que temos, e, por tanto, ese tamén é outro elemento. Teremos capacidade despois de que empresas vexan atractiva a nosa cidade, como o decía tamén unha poñente no día de ontes, Carmen San José, que falaba xa de marca de cidade, que hai moitas iniciativas de emprendedores que están buscando xa pois Lugo como lugar para asentar a súa iniciativa de proxecto, para asentar pois, unha iniciativa emprendedora que pode xerar despois empresa, que pode xerar emprego e, por lo tanto, xerar riqueza a través dese produto autóctono que temos en Lugo, principalmente, pero en Galicia en xeral, que é a madeira. Ademais, queremos evitar o que nos pasou coa leite, non? Que sendo os máximos produtores de leite, a segunda e a terceira transformación do leite está en outras comunidades autónomas, polo tanto, o valor engadido está en outras comunidades autónomas e nos queremos que coa madeira o valor engadido se quede no noso territorio. Que a segunda e a terceira transformación da madeira a faigamos no noso territorio xerando riqueza, xerando emprego, que a arma máis importante que temos, incluso, como ben decía Xan fai un momentiño, de combatir pois tamén a crise social. A mellor ferramenta para evitar pois unha crise social é a creación de emprego. Por lo tanto, pois isto nos vai a permitir estas dúas cuestións. E despois ese edificio verde que vamos a facer, feito con madeira 100% galega, que ademais neste caso é luguesa 100%, pois será o primeiro xerme dese barrio multiecolóxico que estamos diseñando, tendo un concepto de aldeas urbanas, que lle denominamos, que queremos trasladar as vantaxes que hai no rural a cidade, facendo barrios de proximidade, facendo barrios onde interactuemos, facendo barrios onde haxa moito máis espacio de convivencia, onde haxa moito máis espazo de ter moita máis implicación medioambiental e facendo barrios nos que pois, interactúen o cidadán moito máis con torno, onde interactúe o cidadán de forma xeneracional, con netos, con fillos, e que volvamos a ese concepto de veciñanza, de barrio, e creo que, ademais, en esta situación de pandemia foi o que mellor se comportou, e, polo tanto, como tampouco sabemos cal vai a ser o horizonte no futuro no eido sanitario, pois ter ese concepto de barrios que son moito máis integradores, que son moito máis ricos en ese eido da poder interactuar pois a veciñanza cos propios espacios públicos e que ademais pois, xeramos e promocionamos a economía circular, a economía de proximidade e se somos capaces encima de implementar industria a través dos nosos produtos autóctonos, creo que cerramos o círculo e temos aí pois, moito potencial. Sí, quería apuntar. Unha cousa que, por certo, Lara, todo aproveito, estas son as cousas que tengo directo, non? Tes un fumador al lado túa, a que sí? Porque estamos escoitando a tos todo o tempo. No. Sí, pois aí hai alguén que está tosendo aí al lado, porque son as cousas que ten a videoconferencia e o directo, non? De feito, mira, estou eu sola con unha persoa de prensa non, son acoples do altavoz, que digo. Que se escoitaban aí. Ves, é o que teñen as videoconferencias, pero bueno, sempre é mellor escoitar unha tos que ver pasar detrás a unha señora que non é a túa muller recén saída da cama, como lle pasou ao xornalista este. No Tour de Francia, o comentarista da televisión española que foi a facer augas menores, non? Tamén, con micrófono posto. É o malo que deron. No, iba a decir eu ao fío do que estabas falando, Lara, tamén un tema que estas cousas, esta estrategia que está falando Lara, ten outra ventaxa que ademais é algo que sobre todo os nosos responsables no interior, Lara, Alfredo, insisten moito. Si ti fas unha explotación racional do monte, é a mellor prevención contra os incendios. Sí. Porque donde o monte se explota racionalmente, e Lara, que de profesión é enxeñera agrónoma, pode decir moito mellor que a min, é donde o monte non arde. Entonces, claro, cando ti estás vendo o que está pasando, cando ves as políticas que se fan... Eso que sona chinesa aquí, pero que puximos en riba da mesa hai 2 anos de economía verde. Exacto, e te acordas cando estuvo aquí Juan Pico, se estivemos falando de incendios, exacto. Mire, non é un problema só de ter unhos bombeiros que se xoguen a vida. Oiga, vamos a facer prevención. E prevención é o que está contando Lara. E prevención é meter diñeiro á hora da reconstrucción, non en populismo para captar os votos, non en obras así máis ou menos bonitas e cousas que se vendan dentro de unhos anos, sino en unha creación sostible de emprego a través de proxectos deste tipo que, además do impacto na cidade,
teñen un impacto no entorno rural da cidade. Pon en valor a madeira, que é un dos e preveñen os claro. incendios, que é unha das grandes lacras que temos en Galicia, non? Sí. Eso, como experta que alcaldesa, eso da economía verde, que o experto, por exemplo, Juan Picos puxo en riba da mesa, aludindo a outros países, e que, sen dúbida, agora que desgraciadamente a min o sábado colleume retornando de Éibar o incendio cortada a autovía precisamente en Ourense, en Agudiña, algo que hai que poñer tamén en riba da mesa, coa participación dos concellos que teñen moito que decir con respecto a isto, non, Lara? Pois sí, efectivamente, eu creo que debemos de concienciarnos todos da importancia de manter vivos os nosos bosques, primeiro por unha cuestión medioambiental, son os que nos axudan a paliar a contaminación ambiental. De feito, dentro desta estrategia tamén nos temos reforestado na cidade máis de 16 hectáreas de bosques autóctonos en distintos eidos, pois desde soutos hasta arboretums, hasta o arboretum que ten 55 especies distintas, unha zona tamén de frondosas, outra zona de planta para despois facer peles e tamén buscar alternativas enerxéticas non fósiles e, polo tanto, bueno, pues, se trata de, xa digo, dunha estrategia da concepción das cidades do futuro, de pensar de crear as cidades do futuro, sempre baseadas no que xa aportaba antes Mau, que tamén saleu antes moito reiteradamente na conferencia de alcaldes e alcaldesas, que buscar o I+D+I, sempre da mão da universidade. É importantísimo a tecnoloxía, a investigación, que ademais sexamos capaces de trasladar, en unha frase que utilizaba Ángel Carracedo antes, que a mí me pareceu moi interesante, que temos ao mellor un déficit de traslado dese coñecemento da universidade á empresa, e creo que aí debemos de facer un esforzo importante, porque temos grandes universidades, temos grandes investigadores, temos uns coñecementos tremendos. No exemplo de Santiago quedaba de manifesto, desde fora se recoñece pois, esa gran capacidade de innovación e de investigación que temos nas nosas universidades, e nos falta trasladalo á empresa, que non sexan pois, as empresas de fora as que leven o noso coñecemento, o noso traballo, o noso esforzo dos recursos, o noso esforzo dos investigadores a producir a outros países. Temos que ter a capacidade de levar ao noso territorio, que sexa o noso territorio que teña esa capacidade de producir. Por lo tanto, aí temos que facer un esforzo, e aí debemos de aunar as sinerxias, e aí é onde teñen que estar pois, administraciones supramunicipales como a Xunta facendo un proxecto de país, facendo unha inversión importante para ter esa capacidade de trasladar o coñecemento da universidade á realidade da empresa, porque é o que nos xera riqueza, o que nos dá ese valor engadido, e, sobre todo, tendo en conta pois, a concepción do noso país, tendo en conta a materia prima que temos, e tendo en conta que é imprescindible a prevención dos nosos montes, evitar esos incendios para seguir paliando o cambio climático. Falaba vostede da Xunta, señora Méndez. Quería preguntarlle, xa que ademais vostede é alcaldesa de Lugo, vicepresidenta do Eixo Atlántico, ademais do que ten que ser o contacto directo con Alberto Varela, o presidente da FEGAM por parte da Administración Autonómica da Xunta de Galicia, agora que falamos de reconstrucción, no propio discurso do presidente da Xunta, cando saiu reelexido, falaba de aunar esforzos. Quería preguntarlle, poño sempre o mesmo exemplo, Moreno Bonilla, que é do Partido Popular, reúnese cos alcaldes, entre eles Espadas, que é do Partido Socialista, alcalde de Sevilla, presidentes de diputacións que hai de todos os colores, o alcalde de Granada, que é de Ciudadanos, por tocar de diferentes cores políticas. Non sei, dende a súa experiencia e de cara ao futuro inmediato, non sería importante que os alcaldes e alcaldesas dos grandes municipios e os presidentes das deputacións, entre elas a Deputación de Lugo, tiveran contacto ou liña directa coa Administración Autonómica neste plantexamento de reconstrucción que onte, por exemplo, tivo esta cita en Pontevedra co Eixo Atlántico? O máis que importante, diría que é imprescindible que se nos escoite, que teñamos esa liña directa. Hasta o momento non o tuvemos, desgraciadamente, nos así o trasladábamos esa queixa de que o presidente da Xunta de Galicia non se puxera en contacto en toda esta etapa da pandemia con nós. Estamos abrindo unha nova etapa, acaba de ser reelexido novamente presidente da Xunta de Galicia, empeza un mandato novo e, polo tanto, eu creo que en vez de mirar atrás e de lamentarnos polo que non está feito, aproveitemos todavía as oportunidades que temos, as oportunidades que xera esta situación
de buscar novos espacios, de buscar novos nichos de emprego, de buscar novas potencialidades e salir reforzados desta crisis. Temos que salir entre todos e non nos saliremos reforzados e, polo tanto, pois máis que ser o momento das recriminacións e de botar a vista atrás, creo que temos que mirar hacia adiante, paso firme, paso adiante, mau tendida. Así o decía tamén nas declaracións que facía ontes a preguntas dos medios sobre este tema. Eu o que lle traslado ao presidente da Xunta de Galicia é que as portas das murallas de Lugo están abertas para seguir traballando por Lugo, e se traballamos por Lugo, traballamos por Galicia. Por lo tanto, creo que é o momento. O decíamos fai uns minutos, tamén o comentaba aquí, por eso a importancia de que se nos escoite, se nos deixe participar nas tomas de decisións e se nos dote de recursos, porque somos os que temos capacidade de actuar inmediatamente no territorio e os que temos maior capacidade de buscar a efectividade desos recursos no propio territorio. Por lo tanto, non tuvemos esa contacto hasta a día de hoxe, pero podemos telo e debemos de telo. Sen dúbida, que hai que telo. Xoan Vázquez Mao, o posicionamento dos alcaldes presidentes das cámaras municipais do outro lado do Miño, cale, teñen as mesmas dificultades, os mesmos problemas, plantexan as mesmas dúbidas ou follas de rutas, cale un pouco tamén a sensibilidade do Ricardo Río, José María Costa e compañía. A ver, Portugal ten un inconvinte que a veces é inconvinte e a veces é ventaxa, depende como se vexa. Portugal non está regionalizado. Isto, por unha banda, ten o problema de que fai depender as decisións todas de Lisboa, o cal non é bo, pero, por outra banda, de que os concellos, os presidentes de Cámara ali, son tremendamente respetados polo goberno de Lisboa. Situacións como, por exemplo, que se acaba de producir, vamos a tenor un pouco da información que ninguén desminteu, e, por lo tanto, en principio, é dado por certa. É dicir, a posibilidade de que o presidente do goberno, neste caso autonómico, por las circunstancias que sexan, por la opinión que teña ou porque, en fin, ou porque ten un gabinete incompetente, ¿no? Que é unha posibilidade bastante probable. A unha das 7 grandes de Galicia, a terceira, non lle envía a mesma carta que as demais, a mí me parece absolutamente surrealista. Mire usted, Ourense é Ourense, punto e final. Ourense ten unos cidadáns cos mesmos dereitos. Independentemente de quen sexa o alcalde, quen deixe de selo, de que color sexa, como estén as cousas, todo eso é un tema que terán que resolver. Non é dereitos, Xoan, cos mesmos problemas, que era o que tamén estamos apuntando nestes momentos. Pero, exacto, tes toda a razón. Claro. No, o sea, eu falo en principio dereitos, necesidades, problemas. Ahora ven a segunda parte. E ademais, con uns problemas e necesidades que ademais se van a ver agravados neste momento por unha crise política que no fondo non deixa de ser unha crise que na que tamén ten moito que ver o partido do presidente da Xunta. Todos, aí eu creo que están todos, pero bueno, sin entrar en esa materia, decir, o partido que sustenta o goberno tamén está participando desa crise activamente, verdad? Claro. Por as razóns que sexa, que a mí pode parecer totalmente respetable se non entro a valoralas, a fin de contas é o partido compartía goberno e que acaba non de romper o goberno, pero de saírse todos. Por lo tanto, non é unha cuestión que a Xunta este o marxe e que diga, bueno, isto é un problema de que se as mareas se pelean entre sí, se Unidos deja de poder o Podemos deja de estar unidos, se o Partido Socialista... No. É como se a Generalitat non atende a Badalona porque a goberna Xavier Pérez Albiol. Exacto. Entón, hai unha cosa que está clara. As cidades goberne quen goberne, dende que sexan democrático a elección do goberno. E independentemente do perfil que poda ter o alcalde ou a alcaldesa, institucionalmente teñen que ter o mismo trato. Entón, a mí, por exemplo, situacións como a de Ourense me parecen totalmente surrealistas. Pero es que logo hai un segundo problema. A realidade en Galicia, no ámbito municipal, solo ten 3 axentes. O primeiro é a FEGAN, que lle consultan porque están obligados, outra cosa que logo lle fagan caso. A segunda son as 7 grandes. Claro. Donde podemos incluir as 4 diputacións. Por qué? Porque hai unha concentración poblacional ou porque se sumas as 7 grandes coas 4 diputacións estamos falando da totalidade do territorio. Todos, sí. E a terceira, que no ámbito, ademais que é moi importante para nós, porque nos dá masa crítica que a Eurorrexión, é o eixo atlántico, sí. Donde ademais se integran unha parte importante dos anteriores e donde o propio presidente da FEGAN forma parte do eixo atlántico. Por tanto, o asunto ten moi fácil. Ao final só ten que sentar a 3 axentes na mesa. Supoño que terá mesas que quepan 4 personas, non? Pero non o fan. Por qué? Porque é un problema de mentalidade. E iso ten que ver con algo que en Portugal non pasa. Vimos, por exemplo, o exercicio de responsabilidade do líder opositor Rui Río durante a pandemia, que evidentemente non ten nada que ver coa situación en España,
nin dentro da coalición de goberno, nin co Partido Popular. Aquilo que dixo Ruiz Río en la Asamblea da República, o primeiro ministro, de que do vosso éxito depende o noso futuro, bueno, eso aquí, lamentablemente, nin nos plantexamos que poda ocurrir, non? Pero tamén é verdade que cando Costa fai un goberno con criterios de Estado, con criterios de levar os mellores, acertaré ou non. Eu non me imagino a Costa plantexándose un goberno donde o mellor deles sexa peor que eu. O levándome ali os amigos, os colegas, e entendendo a administración como algo meu, donde, pois mira, eu teño aquí un colega e eu podo levar a onde quera, a delegación da Xunta, a Parlamento, a la autoridade portuaria, a outro. Miren, a administración ten que facerse con criterios profesionales e políticos. E iso é algo que en Portugal saben facelo moi ben. En Portugal non utilizan nin a familia, nin os amigos. E lembra cando o goberno de Costa había 2 ministros que tiñan unha relación de parentesco indirectamente, e de feito na remodelación un dos saleu. Por lo tanto, quero decir que hai un concepto distinto da administración, e ese concepto da administración pública leva tamén a un respeto a quenes son os representantes máis lexítimos da ciudadanía, que son os alcaldes. E eu, se me permite rapidamente, poño un exemplo que antes falábamos tamén cos medios de comunicación do que acaba de decir Lara. Eu, por exemplo, isto vou decir a título personal para non comprometer a ninguén as súas posicións, verdad? Non foi un tema que se debatira abertamente. Eu estou absolutamente en contra de que os fondos de reconstrucción para España vaya unha partida importante a Iberia ou a Vodafone, como están pedindo. Primeiro, Iberia e Vodafone son empresas inglesas, non son españolas. E se queren financiar a Iberia, perfecto, que a renacionalicen, e despois, se queren, pues que a vendan a capital español, en fin. Ningún problema. Hai que apoiar unha empresa que poda ser estratégica, que non deixe a compañía aérea, como hai outras, como está Air Europa, como está Vueling, en fin. Perfecto, pero que a renacionalicen, non que se financian os ingleses, que además se foron da Unión Europea, que están tendo unha actitud absolutamente miserable, pero es que leva unha segunda parte, e aí entrou o que decía Lara. Os fondos de reconstrucción non son para Iberia. Os fondos de reconstrucción teñen que ser para as axencias de viaxe de Vigo, de Lugo, de Santiago, de Braga, teñen que ser para o hotel de Lugo, de hotel de turismo rural, de Santiago, de non sei, de Trás-os-Montes, teñen que ser para os restaurantes, falando do turismo, non falando de outros sectores. Esa é a nosa xente, esa é a xente que move a economía, esa é a xente que non é un capital especulativo, esa é a xente que non ten ningún conselleiro delegado ganando 300.000 euros o ano, que de por riba vamos a pagárselos cos fondos de reconstrucción. Esa é a xente que paga aquí os seus impostos. Esa é a xente da que falaba Lara, os axentes económicos locales. E esa é a xente que debe de mobilizarse para decir, non, mire, os fondos de reconstrucción queremos que veñan a través da Xunta, do Concello, coparticipadamente, para as empresas do territorio, non para grandes multinacionales que nin siquiera son españolas e, insisto, nin siquiera son europeas. Hai moitos aspectos, apuntaba Xoán Vázquez Mao, o tema do turismo. Supoño, vicepresidenta, que isto é moi importante, non? Agora que falamos, por exemplo, de que o turismo durante o tema, durante a pandemia ten que mudar, pero ten que xa prepararse para a pospandemia e ten tamén que adaptarse, non? Por exemplo, agora que se fala tanto de turismo interior, turismo de proximidade, pois que mellor que poder, ao mellor, pois dende Vigo ir a Lugo, dende Lugo vir a Vigo, poder facer ese turismo e prepararnos todos, porque isto vai mudando, non? Supoño, señora Méndez, que isto tamén é moi importante a hora de plantexar ese aspecto tan relevante na nosa economía como o turismo, en plenas portas do Xacobeo, por exemplo, non? Efectivamente, eu creo que o turismo é un factor clave dentro da economía local. Fai 2 días inauguraba aquí en Lugo o primeiro congreso experiencial que se está a realizar este congreso na nosa cidade, sendo o primeiro ano que se realiza, pero que ademais nace con vocación de quedarse, será rotatorio e se celebrará en outros puntos de España. Para nós é unha satisfacción que escolleran a nosa cidade para acoller este turismo. O que falábamos en esa presentación é da importancia do turismo, pero do turismo sostible, do turismo de calidade, dun turismo non masificado, dun turismo respetuoso co medio ambiente e dun turismo cada vez máis exixente onde o turista non só busca uns días de descanso e desconexión da súa vida, do seu que facer diario, sino que busca vivir experiencias, interactuar co medio, aproveitar os recursos locales. E nós en ese eido temos moitísima
moitísimos mimbres e moitísimo do que poñer en valor, desde os 3 patrimonios da humanidade que ten a nosa cidade, desde todo o eido medioambiental, que cada vez é máis exixente o cidadán tamén en este eido, busca experiencias, pero busca experiencias sostibles e busca tamén un turismo seguro, que é o que tamén lle ofrece pois, Lugo e lle ofrece os concellos do eixo en xeral. Iso tamén o poñemos en valor, concretamente a nosa cidade, pois o 100% do territorio está nunha reserva da biosfera, era outra cuestión que poñíamos en valor, máis aló de toda a parte despois pois, histórica, cultural, paisaxística e, como non, a gastronomía, que é outro dos factores tamén importantísimo no eido pois, do turismo e no eido das experiencias, que mellor experiencia que poñer, pois, activar todos os sentidos e o do gusto, pois, evidentemente, é un dos que nos xerean moi boas experiencias aquí en Lugo. Además, sabemos disfrutalo moito delo. Polo tanto, o que poñemos de manifesto e onde temos, xa digo, moitísimas capacidades de crecemento a través pois dese turismo de experiencia. E como ben decías agora ao final, de cara e antesala do ano Xacobeo, que será un ano distinto, cambiarán un pouco as cifras, porque o ano do 2019 cerramos o ano con unhas cifras elevadísimas. Lugo, a provincia en xeral foi a que máis creceu turísticamente en Galicia, tendo Galicia moi bons tamén moi bons datos de crecemento turístico, e Lugo moito mellor que o resto de Galicia. Por lo tanto, estamos en outro momento, en outra situación, os datos están un pouco desvirtuados pola situación da pandemia, pero é certo que tamén houve moito turismo, como ben decía, de proximidade, moito turismo de veciños, veciñas de concellos limítrofes, de outras provincias de outras comunidades autónomas, pero tamén limítrofes a nosa, e, polo tanto, se está redescubrindo aquelas persoas que xa conocían a nosa cidade, disfrutando desas experiencias, e moitas delas descubrindo Lugo por primeira vez desde moitos prismas, non? Desde o medioambiental, desde o histórico, desde o cultural, desde o gastronómico, desde o paisaxístico, e, polo tanto, creo que iso é o que debemos de fomentar, turismos sostibles, turismos de calidades e turismo que a xente lle deixe vivir esas experiencias que cada vez queremos ser máis partícipes e interactuar máis con medios, e o decíamos antes, desde un concepto de barrio, desde un concepto de cidade, tamén desde un concepto de turístico, cada vez somos máis exixentes en ese. Agora que non nos escoita a alcaldesa de Lugo, que bonita está Lugo e que ben se come en Lugo, que maravilla. É unha recomendación tamén para todos aqueles eu que me gusta moito ir a Lugo, pois paga moito a pena tamén, e toda a provincia que nos escoita tamén. Un saúdo para José Tomé, que é o presidente da Deputación, que Lugo merece, paga a pena descubrila tamén, como ben apunta a alcaldesa. Pero ti sabes o que fago eu cando teño un pouco de tempo? Eu o que fago é, voume aos Ancares, que son xunto coa Costa da Morte os dos sitios favoritos, Caurelo, os Ancares tamén son chegar, non? E a Costa da Morte son os dos sitios favoritos meus e que recomendo aos amigos en Galicia. Pasas ali o fin de semana, despois subes por Monforte, subes por Sarria, aproveitas por Samos, e acabas o fin de semana en Lugo, ou comenzas o fin de semana en Lugo, e despois vas aos Ancares. E iso, para 2-3 días, é un plan fantástico, gastronómico, cultural, senderismo... Como se camina, que natureza. O Lugo en segunda con Juanfran, un bo amigo. Que cuidado está. Pero fío deso, vamos a ver, o tema do turismo ahora é un tema que é importante. É importante, pero vamos a ver, o tema do turismo ahora vai a pasar unha proba de fogo. Eu digo por o seguinte... Durante moitos anos, e con un breve paréntesis que foi o lamentablemente pouco tempo que foi conselleiro do ramo Román, o turismo en Galicia non existeu, estaba todo camuflado debaixo do Xacobeo. E o único turismo que fora do Xacobeo existía era o que impulsaban os concellos, o que impulsaban do eixo atlántico, verdad? Se miras, as únicas guías turísticas que se fixeron son ou as que fixeron os propios concellos ou as que fixemos colectivamente no eixo. As campañas, todo isto. Durante todo este tempo, fomos nós que nos fixemos as campañas nos medios de comunicación para promover o turismo de proximidade este brao, e agora, dentro de unhos días, que además xa falaremos aquí, temos unha edición virtual que a xente vai a poder descargarse na tablet, verdad? Somos os únicos que vamos a editar un guía do Camiño de Santiago, que además vai ter a novedade de que todo o guía é diseñado tipo cómic, pero todo é con os diseños de altísima calidade, moi atractivo, verdad? Ben, claro, que pasa? O Xacobeo, como ben decía Lara, o ano que ven non vai a ser o mesmo.
E non vai a ser o mesmo non porque non se estiveran planificando ben, sino porque as circunstancias cambian, e logo eu creo que os cambios administrativos que ha habido, que han afectado a xestión do Xacobeo, tamén van a incidir negativamente no mesmo, non? É dicir, é verdad que Román deixou un traballo feito, falado coa xente, ben, pero bueno, a veces hai xente que ten a tendencia cando chega de cambiar todo o que fixo outro e estraga todo, non? Bueno, vamos a ver o que pasa. Se o Xacobeo non sale como se espera, o único turismo que vai a salvar a cara é o dos concellos. E aí se va a ver con claridade quenes defendemos o turismo, quenes temos estrategias de turismo, quenes apostamos por o turismo. É dicir, por exemplo, Lugo, xa que está aquí Lara. Patrimonios da humanidade, natureza, gastronomía. Claro. É dicir, eu poño, por exemplo, un caso de Lugo que en fin, que é un tema que además se está falando, non? Lara leva un tempo, e isto pode contar a mellor que a min, intentando algo que a mí me parece fantástico, que é crear en Lugo o Museo da Romanización. Claro. Pero se está encontrando con problemas de outra natureza completamente absurdos e bastante miserables que están impedindo que ese tema xa este en funcionamento. Claro, mire usted, temos a ruta do camiño. Se somos quen de crear unha ruta da romanización en Galicia complementaria, porque mira que non temos castros, que non temos pontes romanas, que non temos restos, as propias murallas de Lugo, eso é o que atrae o turismo. Por exemplo, que tería que impulsalo a Xunta liderado por Lugo, claro. Claro, por exemplo, todo o traballo... A carón de Lugo que o resto tamén... O traballo, por exemplo, que se está facendo, bueno, pues vamos a seguir falando de Lugo, igual que podemos falar do barco de Valdeorras, por exemplo, de Sarria, que é provincia de Lugo tamén, o alcalde de Sarria, Claudio, verdad? Todo o traballo que está facendo en Portugal, impresionante. É dicir, a RTP, sabes que fai unha vez ao ano un programa que chamas aquí Portugal dende Galicia. Sí. Bueno, pues o segundo programa fixo dende Lugo. El Lugo estuvo 4 horas en prime time na principal cadena portuguesa. E aquilo foi, isto foi además unha xestión que fixo Lara, non hai moito tempo, debe facer 2 ou 3 anos, e aquilo foi espectacular. E entonces Lugo xa empeza a recibir turismo portugués. Ou, por exemplo... Bueno, pero tamén tivo, e aquí o vivimos en directo coa propia alcaldesa de Lugo, co alcalde de Braga, ese traballo conxunto das dúas cidades romanas por excelencia da Eurorrexión. Exacto. Eu creo que eso tamén é unha visión de Eurorrexión que ten a vicepresidenta. Claro, ahora, por exemplo, seguindo a estela do que fixo Lugo con Braga, temos outra cidade que tamén ten un alcalde extraordinario que é Ferrol, e Ángel, por exemplo, ahora mismo está ainda onde estivemos falando con Ricardo para facer unha presentación conxunta nas dúas cidades. Na Semana Santa. Exacto, porque a Semana Santa de Braga sabes que é a referencia portuguesa e a Semana Santa de Lugo, de Ferrol, é a referencia galega, non? Bueno, pois promocionar Ferrol en Portugal e Braga en Galicia tamén é o que fai que a xente se mova, que a xente vaya. Temos 52 fins de semana ao ano. Buscamos cousas para facer. Ahora está promocionándose o turismo de proximidade, como ben decías. Eso é o que move a economía, eso é o que fai reconstrucción. Para o turismo de proximidade é moi importante o tema das infraestructuras. Como alcaldesa de Lugo e vicepresidenta, o tema de Ourense-Lugo, alcaldesa, é unha das batallas que vostede e outros políticos, José Tomé e compañía, están a dar, que é moi importante para o desarrollo da Galicia interior e de Lugo, e outras infraestructuras que tamén son moi importantes. Contenos un pouco, alcaldesa. Sí, si me permite, antes de entrar en esta cuestión, creo que dentro das comunicacións son fundamentales tamén as comunicacións tecnolóxicas, que tamén se fixo moito fincapé ontes na conferencia de alcaldes e alcaldesas, porque son os que nos permiten ter unha conectividade, o que nos permite asentar poboación no rural e o que nos permite unha igualdade de oportunidades no eido educativo, no eido laboral, cada vez hai máis teletraballo, no eido administrativo, para ter esas administracións áxiles e, por lo tanto, a digitalización é fundamental en este eido e foi unha das cuestións que tamén salían no día de onte e que non quería deixar de pasar por alto e non comentalo porque é fundamental para que non haxan incluso agravios comparativos e para poder exercer a igualdade de oportunidades. O vimos coa situación COVID que moitos nenos e nenas cando tiveron que facer uso das novas tecnoloxías para seguir o curso educativo mentras non finalizaba antes de tempo, no mes de maio, que houve moita parte telemática, houve moitos nenos que non puderon seguir ou puderon ter esa formación por falta de conectividade.
Algúns por faltas de recursos, que aí tamén temos que traballar as administracións para dotalos deses medios, pero outros, incluso tendo recursos e tendo ordenadores nas casas, non podían conectarse por falta de conectividade. E, por tanto, estas conectividades son as do siglo XXI e son importantísimas porque son as que nos permiten despois tamén poder asentar a poboación rural e poder levar calquer iniciativa desde calquer punto, porque a globalización, en a parte boa que a maioría que ten, evidentemente, esta é unha cuestión. E volvendo ás comunicacións máis convencionales, as comunicacións viarias, aéreas, marítimas, que tamén se falou moito no día de ontes, están tamén as ferroviarias, que é outro dos eixos que ten o eixo atlántico, vale a redundancia, donde levamos moitos anos traballando, donde levamos moitos anos reivindicando unhas actuacións de conectividade conxuntas con unha visión xeral, con unha visión práctica, con unha visión competitiva, porque o que temos que facer é territorios competitivos e se non estamos conectados aéreamente, marítimamente, ferroviariamente, viariamente, pois teremos un problema. Nós sempre decimos que a Lugo ten que chegar o AVE, por poñer como exemplo a miña cidade, ten que chegar o AVE para non quedar aislados social e económicamente e, polo tanto, pois, temos feito moitos debates, temos feito moitos foros en este eido, temos consultado con moitos expertos, temos documentos elaborados polo Eixo Atlántico con xente de nombre como pode ser pois Miguel Bugarín ou como pode ser Fernando Laxe, que fora presidente da Xunta de Galicia, xente con, xa digo, con esa trayectoria, que nos dice cal sería a estrategia a seguir para facernos competitivos, porque senón, se temos xa a condición de periférica, se temos xa unha condición de menos poboación, e se non temos as comunicacións, podemos quedar tremendamente aislados e fora do desarrollo económico social, e, por lo tanto, é fundamental. En este momento, hai desa folla de ruta que temos establecido dentro do eixo, pois temos distintas obras en execución dentro da liña Lugo-Ourense, e, además, para traballar en distintos eidos, obras de reparación, que son 23 pontes que están entre Monforte e Ourense, distintos desmontes para poder facer a electrificación toda, poñernos e situarnos a Lugo, Ourense, despois Vigo, Ourense tamén para ter esa salida hacia Madrid e colocarnos en Madrid menos de 4 horas, que é un pouco o obxectivo que perseguimos. Está tamén en licitación o tratamento de elementos da infraestructura como pontes e esplanacións e tamén temos xa en construción unhas obras de instalación de señalización de comunicacións en distintos tramos, concretamente no de Monforte e Ourense. É dicir, son distintas actuacións que o que buscan é un obxectivo común, non? Pois facer esas comunicacións efectivas, esas comunicacións tamén sin que aíllen o territorio, pero que nos poñan en un tempo competitivo en Madrid para poder ter tamén ese fío directo en todos os eidos, tanto de pasaxeros como de mercancías, traballamos un pouco en esa línea e seguiremos porque é fundamental, xa digo, para non ter ese aislamiento económico e social. Sen dúbida. Xoán Vázquez Mao, infraestructuras na Cimeira Hispanolusa, 2-3 de outubro, en Guarda, vaise tratar este asunto según o foro parlamentario que outro día se celebrou na Asamblea da República, liña do Miño, saída sur, infraestructura ferroviaria que poderían estar e o Camiño de Santiago. Os Camiños de Santiago agardemos que se lle dea un pulo importante. Tema da saída sur, antes, xusto de irme de vacacións, falaba coa presidenta de Adif, que nos atendía amablemente aquí en Vigo, falando da saída sur, falando da conexión ferroviaria, a liña do Miño, aspectos moi importantes que a ver se lle dá un pulo nesa cimeira tamén hispanosa. A ver, antes de concretar as informacións que temos, quería facer unha visión previa. Vamos a actualizar rapidamente ao fío do que decía Lara. Vamos a ver. Aquí hai un problema fundamental en todo. Lugo, Ourense, Corredor, tal, que a falta de ordenación do territorio en Galicia. Hai moito tempo, e se me apuras moito, eu creo que casi solo hubo un conselleiro que realmente entendeu desto, que foi Agustín Hernández. Hai moito tempo que en Galicia non hai ordenación do territorio. Vou tamén un exemplo. Lugo, a imaxen que hai é que está, en fin, non vou decir no quinto eso por respeto a Lara, pero toda a imaxen que temos é, Lugo, 2 horas, vale. Lugo está a 100 kilómetros máis cerca de Madrid que Coruña.
como Ourense está a 100 kilómetros máis cerca de Madrid que Vigo, verdad? Ben, pero iso non se ve porque non hai un ordenamento do territorio. E como non hai un ordenamento do territorio porque non hai unha estrategia política de país, verdad? Hai moitos anos que non hai. Non hai en ningún goberno de Feijóo, non a hubo no goberno de Touriño, non nos engañemos. É dicir, aquí o único que esbozou unha estrategia de país foi Fernando González, que lamentablemente estuvo pouco tempo, e Fraga en algún momento e en algún sector. Tampouco todos os gobernos de Fraga foron maravillosos, non? Bueno, entón o problema é que eso nos leva a que non se entenda o porqué das infraestructuras, a que non se entenda a importancia que ten Lugo no eixo dos portos norte, sobre todo de Ferrol, cara a Europa. E iso nos leva, por exemplo, a que obras fundamentales como Porto Seco e Monforte sigan sin existir. Claro. Sigan sin existir. De feito, creo que hai un conselleiro que hasta creo que de Monforte, pero non estou seguro de ninguna das dúas cousas, non? Se é conselleiro e se é de Monforte. E que creo que incluso leva o tema de economía, curiosamente. Pero bueno, é como se non existira. Entón é lamentable que en estos momentos que va a haber diñeiro, porque temos os fondos de reconstrucción, temos os presupostos da Comisión Europea para o período 21-27, temos os créditos, que non son unha cuestión menor, verdad que sí, que hai que devolverlos, pero que si se invierten ben e xeneran actividade económica se van a poder devolver perfectamente, solo con valor añadido que xeneren, verdad? E a pesar do que hai, non hai proxectos encima da mesa. E iso nos está levando a unha situación onde se dá o esperpento de que a Xunta de Galicia, na reunión que tuvo hai unhos días Feijóo co presidente de Asturias, volvan outra vez a sacar o puñal do caixón para meternoslo a Galicia por la espalda, porque plantexar unha liña de mercadorías polo Cantábrico é unha puñalada a Galicia, é unha puñalada ao interior de Galicia. Se nos dispersamos en este caso as mercadorías en dúas liñas, quer volver a repetir o erro histórico dos 3 aeroportos, o que estamos facendo é que no novo parámetro dos trenes dos corredores europeos de 700 metros de dimensión para ser rentables, al dispersar non conseguimos enchelos. E, polo tanto, ningún operador va a querer operar as liñas, por lo menos as do norte. E é un problema gravísimo, porque isto non é como Renfe, que se lle subvenciona por debaixo da mesa para conculcar as normas comunitarias coa excusa dos contratos de interés social, que logo sabemos as obras de interés social, sabemos como se están facendo entre Vigo e Porto, por exemplo, con que tipo de tren e con que tipo de problemas. Logo dicen, no, es que isto é de Convoios de Portugal. Non, isto é de Renfe tamén, verdad? Ou estamos vendo como recortan os servicios con Madrid. Menos mal que nestes momentos al frente de Renfe hai un galego, que aínda podía ser peor. O que pasa é que chega un momento xa non sabes se preferes que os galegos estén en Madrid ou non estén. Porque visto lo visto, verdad? Entón, o problema cale. Tema, porque quedanos pouco tempo, sí. Xoan, Volvendo ao tema da Cimeira, rapidamente. Ahora mismo va a estar a electrificación rematada nos primeiros meses do ano que ven. Que é do que fala todo o mundo. Eso que significa é que va a haber un tren eléctrico, que non transformar do Celta, pero non va a haber ganancia de tempo. Apenas 10 minutos. Para que haxa ganancia de tempo, ten que producirse dúas cousas. Saída sur de Vigo. De que depende? De que o Goberno de Madrid, Ministerio de Fomento, o Consello aprobe e licite o estudio informativo previo da saída sur de Vigo. Portugal, de que depende? De que o goberno portugués mandate a Infraestructura de Portugal a diseñar un novo trazado que solucione os problemas dos cuellos de botella e que solucione dúas grandes demandas do eixo, que Braga deixe de ser fondo de saco para ser pasante e a conexión co aeroporto Sacarneiro. Isto pode ir a Cimeira? Sí, nós estivemos falando outro día co embaixador Rui Viñas, que é o que xestiona e coordina toda a Cimeira, verdad, no Ministerio dos Negocios Estranxeiros, para intentar que o tema se discuta. Son obras nacionales, poden facelas libremente, xa están cofinanciadas pola Comisión Europea se o piden por tramo transfronterizo, non precisan ser corredor atlántico ni nada desto, cando pidan é automático, sempre que haixa diñeiro, claro. Sí. Que pasa? Se o levan a Cimeira, eso en principio pode dar un respaldo forte porque cada tramo ten a súa dimensión na continuidade noutro país. Nos estamos a esperar que nos confirmen que conseguimos que chegue a Cimeira. Hemos tido numerosos contactos nestos tempos, en fin, con Madrid, con Lisboa e con a Cimeira. Confiamos en que isto poda estar desbloqueado antes de fin de ano, pero temos que alertar. Si isto conseguimos desbloquearlo antes de fin de ano, quere decir que a obra estará feita no 2030, porque só o estudio de impacto ambiental coas novas normas europeas son 3 anos, porque hai que facer estudio hidrogeológico. Exactamente, hai que facerlo en zonas como as nosas, de moita chuvia, hai que facerlo en 3 anos para verificalo. Pero o 30 é pasado mañán.
Sí. Xa hai máis de 10 anos que intentaron tumbar o Celta, lembras? Sí. Por lo tanto, quero decir, hai que traballar. Mira, eu sempre digo esta frase... Con 3 averías nas 3 primeiras semanas. Ese primeiro. Pero hai que quedarse con unha frase que ademais para min Lara representa esta mentalidade, non? Decía Churchill, o político pensa nas próximas eleccións, o estadista pensa nas próximas generacións. Entonces, a mí me gusta traballar con xente como Lara, xente como Pepe Bugallo, xente como Ángel Mato, como Alfredo, que pensan nas próximas generacións. E temos que pensar no 2030. Ahora va a estar electrificado? Sí, xa está. O tema xa está para, eu creo que febreiro, por aí. E vai mellorar o tren porque a partir de xaneiro se solventan os problemas, que ahora está o amianto gate. Bueno, e va a poder circular dende Coruña até Lisboa, Claro, non, pero refírome que a partir de xaneiro xa temos un novo tren que obviamente mellora o que o actual Camello, que é un tren dos 80, pasaremos en xaneiro a un tren do ano 2000, que é un avance moi importante para os que empregamos algunha vez o tren Celta, pois non vas recortar tempo, pero si vas, por exemplo, cunha mesilla, que parece unha chorrada, pero non podes poñer ninguna... Fíxate a que nivel estamos no Atlántico Español, que hasta isto nos parece unha mellora moi importante. Sí, vamos, o de insonorización e climatización xa nos parece... Cando no Mediterráneo, por debaixo do AVE xa nin falan. Sí, eso é verdade. Moi importante, vicepresidenta do Eixo, quería preguntarlle, tamén falouse nese foro parlamentario en Asamblea da República os deputados portugueses e españois o outro día da ter en consideración na Cimeira Hispanolusa de Guarda a realidade transfronteriza, porque moitísimas veces vemos o debate non de pois a proximidade, os problemas dos municipios próximos a Madrid, por poñer un exemplo, ou próximos ás grandes urbes, pero non se fala da realidade transfronteiriza, do peche de fronteiras, o que supuxo. Esta realidade sí parece que se vai a tocar na Cimeira Hispanolusa e que tamén queren ver como se pode recompensar con fondos europeos, coa loita con fondos europeos por parte dos dous países. Vostede, vicepresidenta do Eixo, claro, isto é unha realidade que afectou a Galicia, que afectou a Ourense, que afectou a provincia de Pontevedra, que afectou a outras comunidades autónomas, non? O Eixo Atlántico leva moitos anos, afortunadamente, traballando con fondos europeos, traballando en proxectos transfronterizos, e además o Eixo Atlántico é un exemplo a nivel nacional e a nivel europeo. Bruselas, en moitos casos, pon a mirada hacia o Eixo Atlántico por esa forma de traballar, buscando as sinerxias. É certo que a orografía, a xeografía, o carácter, a lingua nos fai moi similares, temos moitísimas máis señas de identidade nos con Portugal, Galicia, con norte de Portugal, do que podemos ter os Galicia, os lucenses, con xente do sur de España ou incluso do centro da meseta de Madrid, ou Castela-León, Castela-A Mancha, en moitas cuestións. E, por lo tanto, eu creo que moitas veces certas fronteiras existen, están aí, existen tamén nos propios concellos, pero que moitas veces esas similitudes fan que podamos facer estrategias conxuntas e que debamos de facer, ademais, estrategias conxuntas nun mundo globalizado onde queremos unha Europa forte, onde queremos unha Europa unida, onde queremos unha Europa que actúe en situacións que nos están tocando vivir, en situacións de crisis e que sexa aí un denominador común e un paraugas para todo o territorio. Creo que a forma de traballar do Eixo Atlántico é unha forma escapolable para moitos eidos, para moitas outras actuacións, lugares que se poidan realizar, e creo que é un exemplo de como debemos de facer. E, además, traballamos conxuntamente en todos os eidos, desde o cultural, turístico, deportivo, económico, de infraestructuras, e creo que o temos demostrado en moitos eidos, temos sido referentes en foros, cumios, documentos que vamos sacando desde, xa digo, ámbito deportivo, cultural, temos moitas citas conxuntas que buscan as sinerxias que promocionamos entre os 37 concellos de Galicia e de Portugal, que ademais nos fortaleceron como territorio, e creo que debemos de seguir en ese eido. En este caso, o que estamos a falar agora é comunicacións, unha estrategia global, unha estrategia conxunta e unha estrategia que nos faigan territorios competitivos, porque temos tamén a similitude de estar na periferia de Europa, no sur e na zona este de Europa, e, polo tanto, necesitamos buscar esas fortalezas conxuntas
que o que tamén fai o Eixo Atlántico tamén define e tamén traballamos en ese eido, non? Polo tanto, bueno, creo que é fundamental seguir fortalecendo esas alianzas. Quédanos un minuto, quería preguntarlle, secretario xeral, por este asunto, non? O tema da realidade transfronteriza, que parece que queren tocalo na Cimeira Hispanolusa despois do importante impacto que tivo, o doble impacto do peche de fronteiras pois en zonas como Baixo Miño, por exemplo, que é unha realidade que coñecemos moi ben. Sí, a ver, aquí temos que ter en conta unha cousa. Antonio Costa é un tipo listo, un tipo experto, e Antonio Costa ten un problema en toda a zona interior, é unha zona de moi baixa densidade de población, toda a zona do Covillao, da Beira, todo isto, verdad? Que é a zona que é fronteira con España. E é unha zona que en España tamén é de baixa densidade, é dicir, a única parte poblacionalmente potente é a nosa. Entón, o que fai é dice, bueno, si el lo entende perfectamente, el me contaba un día que as súas fillas están, ou por en aquel momento estaban estudiando en Salamanca, e el dice, si eu xunto con España a través da cooperación, vou a ter masa crítica, que foi o que non sempre dixemos, a cooperación é masa crítica. E además de masa crítica, vou a ter fondos. Por lo tanto, a ver, non nos enganemos, o que vai a Cimeira Ibérica realmente é un tema de revitalización do eixo despoblado dende Braganza até o sur, a través da cooperación transfronteriza, o que é moi intelixente. Non vai a cooperación transfronteriza no seu conxunto. De feito, incluso hai un mapa que define o que chamase NUTS 3, que en Galicia, que en España correspóndese con provincias, por lo tanto, en ese mapa de Galicia solo está a provincia de Pontevedra e de Ourense, cousa distinta es que a través do eixo o impacto trasladamos a Coruña e a Lugo, verdad? Ben, parte positiva do tema, que Antonio Costa entende perfectamente esta dimensión e esta estrategia e aproveita, en este caso, para este territorio, a diferencia de outros. Segunda parte positiva, o documento que se eleva nun 60%, como podedes comprobar cando fagan público, recolle as propostas do eixo. Eu teño ese documento, a secretaria de Estado portuguesa coa que traballamos estreitamente, que está preparando este documento, verdad, Isabel, nos lo pasou, para verificar, ademais, que estamos de acordo porque o documento que elaboraron recolle nun 60% as propostas que tanto nós como a Rede Ibérica que preside José María Costa e da que facemos parte de unha forma importante, lle trasladamos na reunión que tivemos en Leiría hai un ano. Por lo tanto, o documento estamos de acordo con el, a estrategia estamos de acordo con ela. Que nos falta? Cuidado, non é todo, hai máis. E, polo tanto, estamos vigilantes para que o resto dos temas vayan. E para trasladar a idea de que, mire, es que a conexión Lugo-Ourense tamén é transfronteriza. Porque no Ourense vai a enlazar con Madrid e, como ben decía no seu momento o alcalde de Porto, se o aeroporto dos galegos é a Carneiro, o ave dos portugueses é o galego. Pois Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, vicepresidenta do Eixo Atlántico, moitísimas grazas por estar con nós estes minutos neste programa, moitas grazas. E a seguir loitando polos intereses de Lugo, da súa provincia, como vicepresidenta de todo o Eixo Atlántico. Moitísimas grazas por estar con nós. Moi boas noites, grazas. Grazas a vos, un placer, como sempre. Grazas a Xoán Vázquez Mao, secretario xeral do Eixo Atlántico, moitísimas grazas. Un placer tamén. Boas Despedimos, tardes, Lara. Grazas este programa, grazas ata o vindeiro, que seguramente será despois da Cimeira Hispanolusa para analizar todo o que se debateu en profundidade nesa cimeira e que queremos polo miúdo coñecer e desgranar aquí en Televigo. Grazas, boa noite.